Pois, Mauricio, Ai, é che ben esta nosa vida, ó. Eso, isto. Que traballar o día de Nadal. non ten trazo. Non ten trazo ningún. Viño, tira para diante. Mira que teño ganas de ir tomar algo á taberna. Veña, tira. Pero, cuidado, que non é fácil, Ti mira para aquí. Dous traballando e un certo mirando, ó. Cago na mar. Podedes mirar, ó, podedes. Vai, tó. Veño, pero anda. Cuidado, que non é broma isto, Anda, hombre, anda. A ver. Que me estou está a reventar o lombo. Ai, é por aquí. Para. Sube, venga. Bien. Vamos, Mauricio. Vamos. Ai, Mi la vida. madriña, Ai, mi madriña, esto, como pesa este cadro. Mi madriña, vamos, ó. a ver. Anda para diante, Cago na ó. mar. Ai, é quen é o do cadro? Pois este din que era o socio, o negocio do vello da casa. Oi, pois era tan avaricioso como este, ben rico morreu. E moitos cartos lle deixou. Era avaricioso e máis, e ainda por encima mala persona. Peor que o señor Croucho. Si, ó, peor persona ainda. Oi, bueno. Aparece que tal estará. Bien. Bueno, Eu vexo dereito, ti como ves? vamos a ver. Bien. Aí lle queda. Bueno, vámonos alá. Vámonos antes de que veña e se poña a protestar por calquer cousa. Pois vamos, Mauricio, veña, anda. Anda que Vamos teño ganas por de aquí. tomar algo á taberna, veña. Me cago la mar. Venga. Un conto de Nadal. Era Nadal en Vilatuxe. Vivía ali un home chamado Edelmiro Croucho. O señor Croucho era un señor moi traballador, pero ao mesmo tempo era unha persoa malvada, codiciosa, cruel e tacaña, que non sabía o que significaba a xenerosidade, o amor ou a familia, e moito menos o Nadal. Nin o celebraba, nin quería saber nada, xa non lembraba o que significaba para el tempo atrás.
historia que vos imos contar hoxe trata sobre alguén que perdeu o verdadeiro significado de ser boa persoa, amable e agradecido cos demais. Que estás a facer, Manolo? Estou intentando acender a cheminea. O qué? Vai moito frío. Eso son payasadas, payasadas. Deixa iso agora mesmo, que non penso gastar un can niso. Desculpe, señor Croucho. Verá, é que, como mañán é Nadal, non sei se vostede me podería dar a tarde libre para pasar coa miña familia, tamén co meu filliño Tomás, que está moi enfermo. Eso son payasadas, xa sabes. Tarde libre, se queres a tarde libre, desconto xa do soldo. Pois falando de soldo, será que vostede me podería dar un adianto? É para mercar unhas menciñas que me fan falta. O qué? Un adianto? Pero ti que pensas que é isto, eh? Nada. Aguantas co soldo que tes. E se non che chega, agardas un pouquiño, que non vas morrer por falta dunhas mediciñas. Sí, señor Croucho. Sí. A ver quen é agora. Sí, quen molesta agora? Ah, Carlos, es ti. Que quererá este agora, seguro que cartos. Que dis? Que vai a cea de Nadal. Esas son payasadas, home. Xa sabes que é o que penso diso do Nadal. Non son máis que payasadas para gastar os cartos. O Nadal non vale para nada, para nada. Que non vou ir. Pois podedes esperar sentados, que non aparezo por aí nin tolo. Marcho para casa. Todo o mundo quere quitarme os cartos. Payasadas. Que foi? Estamos pedindo uns cartiños para os máis desfavorecidos. Pa os pobres? Sí, para os pobres. Non hai cartos para ninguén. Se lle damos cartos aos pobres, deixan de ser pobres. E vos quedades sin traballo. Home, pero van morrer. Pois que morran, que fai falta rarear un pouquiño aquí, que hai moita xente no mundo. Veña, non hai un peso para ninguén. Ala! Estes ricos. Para uns cartos que un aforra, queren quitarllos de seguida. Payasadas! Despois da intensa xornada de traballo, o señor Croucho volveu á súa casa. Ceou e puxo o pixama para irse a dormir. O que non sabía era o que a continuación lle ia suceder, xa que estaba a picas de recibir unha visita que non imaginaría na súa vida.
Cando xa estaba na cama, escoitou o son dunhas vellas campás e un ruído forte e extraño que parecía vir da parede. Espera. Ese ruido... Que lle pasa ao cadro? Estou soñando. Non son soños. Son o teu socio, Suso. Lembraste de min? Suso no teu propio cadro. Mira, Edelmiro. Lembras como trataba eu os traballadores e a clientela? O mal que me portaba con eles? Sí. Gracias a iso tiñamos moitos beneficios e plusvalías. Sí. Pois non fixen ben, Edelmiro. Agora teño que cargar con estas cadeas para toda a eternidade. Mira ben, Edelmiro, ponte ao rejo, porque ti rematarás como a min de non cambiar. Payasadas, Suso. Iso, ti só és un cadro. Só és un cadro. Iso non son payasadas, Edelmiro. Esta noite visitarante 3 espíritus. O do Nadal do pasado, o do Nadal do presente e o do Nadal do futuro. Préstalles moita atención, Edelmiro, senón rematarás como a min. Rematarás como a min. Rematarás como a min. Rematarás como a min. Non sei se estou soñando, pero a verdade é que non me gustaría nada acabar así, como un cadro colgado da parede. Edelmiro. Pero... outra fantasma. Edelmiro. Esti, a fantasma do Nadal pasado, que meu socio Suso me avisou de que virías. Sí, son eu. Ven, acompáñame. Te acompaño. Faremos unha viaxe. Edelmiro, fíxate aí. Ese es ti cando eras pequeno. Mira como desfrutabas do Nadal. Ese, Edelmiro, tamén es ti, bailando co teu primeiro xefe. Bailando co meu xefe. Mira, Edelmiro, ese tamén es ti, bailando coa túa amada, que despois marchou
por culpa dos cartos e del miro. Espíritu, sácame deste lugar. Non podo. Son as sombras do teu pasado. Non podo cambialas. Espíritu, non podo. Non te vayas, agarda por min. Non podo soportar tantos recordos. Espíritu. Espíritu, non te vayas, oh. Miriño, Xa sei quen és, por menos moi imagino. son o espírito do Nadal do presente. Sí. Pois veña, lévame a onde queiras. Acompáñame. Fíxate ben. Mira como teu empregado, o mal que o tratas, e como desfruta do Nadal. Pobre xente, nin para comer teñen, e ainda así pasano ben. Mira, ata o pequeno Tomás, co enfermiño que está, e desfruta do Nadal. Espíritu, dime que o pequeno Tomás. De seguir así, vexo unha cadeira baleira e unha muleta tratada con cariño. Non sei.
Espíritu, dime que o pequeno Tomás sobrevivirá. Se nada cambia, o pequeno morrerá. Pero eu non quero. Son as túas palabras, Edelmiro. Non quero que morra. Dixeches que había demasiada xente no mundo. Pero non quero. Non quero que o pequeno Tomás morra. O tempo esgótase, Edelmiro. O tempo esgótase. Parece que sinto que chega, que se aproxima a fantasma do Nadal futuro. Ves a ensinarme as ensinanzas do futuro. Xa estás aquí, espírito do futuro. Fantasma do futuro, teñoche máis medo a ti que aos outros dous xuntos. Pero sei que o teu propósito é bo. Por iso estou disposto a acompañarte. Como podes ver, Edelmiro, o cemiterio está cheo de xente rica e fanfarrona que se levou con ela o mesmo que un pobre en vida. Pero iso é a miña lápida. Ao fin, a historia do pobre que morría só e desamparado é a miña historia. Non. Quita eso de aí, espírito, non quero. Non.
Esa é a túa lápida. Espírito, dame medo este lugar. Non quero estar aquí. Non quero. Isto é o que te espera nun futuro próximo, como non cambies. Esta é a lápida do pequeno Tomás. O cativo non. El non ten culpa de nada. Pero non. Edelmiro, O neno non. o tempo esgótase. O neno non ten que morrer. O neno non ten que morrer. Non. O neno non ten culpa de nada. O cativo non.
Espírito, agarda por min. Honrarei o Nadal como Deus manda. Aprenderei as ensinanzas do pasado, do presente e do futuro. Espírito, agarda por min. Serei millor persoa. Serei millor persoa. O señor Croucho puido dormir por fin o resto da noite, soñando quizáis con unha segunda oportunidade. E ao día seguinte... Sigo aquí. Sigo aquí. Sigo aquí. E hoxe é Nadal. Mercarei o pavo máis grande do mercado e regalarei ao meu empregado para que celebre o Nadal. Bo Nadal! Boas festas! Bo Nadal, E bo ano! Boas festas! Veña, pasadeo ben nestes días. Bo Nadal! Moi bo Nadal a todos, a todas. Bo Nadal! Felices festas! Bo Nadal! Hola, querido sobrinho. Si, son eu, o teu tío favorito, si. Quería pedirche disculpas por todos estes anos de malas palabras e pouco respeto cara a ti, si. Decirche que a partir de agora tratarei de cambiar e axudarche en todo o que poida. Si, teño que facelo así, si. Que sí, home, que sí. E ademais, gustaríame saber se aínda está en pé esa invitación para a cea do Nadal. Sí. Que sí? De verdade? Ai, pois moitas gracias de corazón, sobrinho. Agardádeme. Alégrome de que me sigas a querer, a pesar de todo. Vémonos esta noite. Ah, estades aquí, Sí. Mirade, tomade esto, todo eso para invitar a cea a todos os pobres da vila, E se eso non chega, mira, ainda teño máis. Tomade. Veña, que non e se falta algo máis, non dudades en chamarme, que hai o que faga falta, vale? Veña, ala. Bo Nadal e boas festas. Bo Nadal. Gracias.
o señor Croucho disfrutou por primeira vez en moitos anos de unha cea co seu sobrinho e coa familia. Volveu a lembrar unha sensación que facía anos que non lembraba. A ilusión e a esperanza que sente un polo Nadal. Bos Bo día, días. Manolo. Bos días.
Mira, estiven revisando o que cobra vostede nestes últimos meses e estou pensando... Prometo traballar moito máis arreo, señor Croucho. Que che vou subir o soldo. E non só che vou subir, vou che duplicar, triplicar. Sí. Xa sei, Xa sei que tes un problema ca enfermidade do teu fillo. Non te preocupes, a partir de agora, todos os gastos sanitarios corren da miña conta. Sí, que non lle falte nada, que seguro que así se recupera. De verdade, pois, moitísimas gracias. Non hai de que dalas, home, non hai que dalas. Mereces iso e moito máis, moito máis. E máis, hoxe podes coller o día libre, que é Nadal, boa falta che fai estar ca familia. Xa nos veremos mañá, non te preocupes. Veña. Pois, moitísimas grazas, señor Croucho. Dime. Vaite. Así foi como o señor Croucho cumpreu a súa palabra. Foi como o segundo pai para o meu filliño Tomás, que, por certo, se curou. O señor Croucho converteuse na mellor persoa que veu Vilatuxe e sempre se dixo del que sabía como celebrar o Nadal. Sí, como celebrar o Nadal. Moitas gracias. Hola. Está sonando. Está encendido. Bueno, tocan os agradecimentos. Como me toca a min sempre, antes, mentre vai dando os agradecimentos, o primeiro de todos, xa que están aquí, aproveitamos que vayan subindo, é para o maravilloso coro da Escola de Música de Vilatuxe, que, bueno, pola situación que estamos a vivir, está un pouquiño mermado, está o 75% do coro, pero ainda así todos os que están falan increíblemente ben, tapan un pouquiño esa falta por distintos tipos de motivos. Están
actualmente. Así que para todos estes fabulosos futuros músicos que pronto veredes aquí tocando tamén, un fortísimo aplauso, por favor. Ben, mentras terminan de subir, vou a continuar máis a... Vamos, Antonio. Vamos, Martiño. Mentras terminan de subir estes superartistas, vamos a continuar agradecendo, como non, a todos os que fixeron posible tamén este montaxe, que son, como non, o Daico que estemos aí atrás, a Pepe especialmente, que está aí, como non, aos nosos queridos amigos, bueno, desafortunadamente non pode estar con nós a súa neta, pero bueno, moitas gracias a Espectáculos Deza e, como non, a Moncho, especialmente a Alex, que estuvo con nós aquí máis dunha semana, ajudando a montar isto tamén, así que para Espectáculos Deza tamén un aplauso. Como non, evidentemente, a todas as administracións, Concello, Xunta, Deputación, Pontegal, todos eses que coas súas axudas económicas fan posible que a cultura, que é tan importante, no meu punto de vista, polo menos, siga, bueno, posibilitando o feito de facer este tipo de eventos e outros que se poderían facer ainda máis grandes, así que para eles tamén un forte aplauso, por favor. Agora vamos a cantar, pero teño que antes agradecelos, senón despois non hai máis subvencións. E imos terminando, primeiro co montaxe. Todo isto, bueno, hai que darlle as gracias tamén a Abelino, que nos veu axudar a poñer un poquinho aquí a moqueta de aquí de atrás, pero quedou algo arrugada, entón dixenlle eu. Bueno, pues montamos isto todo encima e así xa disimulamos as arrugas que lle deixaches. Así que, por favor, damos un aplauso a Abelino. E despois, o máis importante, os que fixeron posible dende esta pequena casiña hasta o cuadro, aqueles cuadros, a chimenea. Temos unha chimenea aí que cola para muebles de casa, estas revistas que hai, ben perfecto. Como non, a todos e todas, os membros da banda de música de Vilatuxe, que son os que limparon, bueno, primeiro que colocaron toda a moqueta, despois que colocaron as sillas, que estuveron, bueno, toda a directiva, Natalia, Patricia, Luís, Berta, todos os músicos da banda que axudaron a pintar, que axudaron cas entradas. Bueno, isto é posible. As toleadas que eu invento son posibles gracias a eles. Eu invento e eles son os que ejecutan. Pois todo o que vedes aquí é gracias total e absolutamente de todos estes. Así que para eles... Xa imos terminando. Atos cos dos, Antonio, atos cos dos, que senón vamos tropezar aquí. Atochos agora cando acabe. Para finalizar, antes de os protagonistas de verdade, a parte da banda de música, para finalizar, a todas as nais e pais que traen a todos os rapaces todos os días á escola, todos os días a ensayar, porque son moitos ensaios, sabedelo de sobra comigo, e a todos os que estuveron aquí limpando sillas para que hoxe esteamos todos cómodos aquí sentadiños tamén, axudando a pegar isto, axudando a poñer os cables, axudando a poñer os atriles, axudando a poñer moqueta, axudando a poñer todo. Isto tamén, o igual que gracias aos rapaces e ás rapazas, tamén gracias a
todas as nais e pais. Sodes vos que han creer nisto e sodes vos que han facedes posible que isto siga adiante. Así que para todos vos, este propio aplauso. E xa para finalizar, como non, bueno, antes, darlle un forte aplauso tamén á directora do coro da Escola de Música Vilatuxe, Lorena, que está aquí, que está aguantando. E como non, a dos protagonistas máis grandes que ten non só a comarca do Deza, senón, e non só a nivel galego, senón nacional, seguramente internacional, que son unha das miñas amigas que cruzouse comigo nos últimos 6-7 anos e desde aquela xa non a soltei máis. E Cristina Collazo, por favor. E como non, bueno, alguén que xa conocedes todos tamén, un referente do teatro, do audiovisual, de todo o que teña que ver con calquera historia destas, que é, como non, un mestre de todos, Anxo García. Gracias. Vai, por favor, si todo non se pode facer. Moitas gracias. Bueno, agora xa para finalizar, de verdade, espero que non me esqueza de ninguén, e se me esquezo de alguén, pido disculpas xa de antemán. Pero unha persoa que se estes me aguantan 3 ou 4 días á semana durante os ensaios, hai un que me aguanta toda a semana. E ese non é outro que é o presidente da banda actualmente, que non está aquí porque, como lle teño que dicir tantas cousas, é o pobre tolea comigo, está ali atrás colocado, foi o que meteu a voz en off, o que meteu as imaxes, o que axudou tamén, como non, a montar todo isto, é o que só teño palabras de agradecemento, porque aguantalo el non o sei, pero aguantarme a min é difícil. Así que, gracias, José, este aplauso para ti. E sen máis, temos unha última peciña. Vamos a repetir un pouquiño a que cantaron eles, pero neste caso tamén vades a intentar colaborar vos lendo a letra que están cantando eles na pantalla, intentar cantar todos xuntos para que vexades que cando a veces alguén di van ali á escola a pintar un pouquiño e aprender algunha canción, para que vexades que non é tan fácil o de aprender algunha canción ou pintar un cadriño musical. A ver se damos seguido, porque eles, como vedes, con 4 e 5 anos, xa saben facer. Así que a partir de agora, para que vexades o difícil que é, depois xa non andaredes dicindo por aí, van a pintar á escola e a cantar solo. A ver se é tan fácil como decimos todos, vale? Moitas gracias. Unha cousa, vémonos mañán, como non, invito-vos a todos aos lalinenses do ano, por favor, espero que estades aquí todos tamén, vale? Moitas gracias polo de hoxe, vémonos mañán tamén, quedades con todos estes e coa banda música de Vilatuxe. Moitas gracias a todos.